Boas tardes a todos e a todas. Benvidos e benvidas ao 7º concerto solidario de Malleuxis a favor de UNICEF. Un ano máis, a nosa nota solidaria únese á causa de UNICEF, sendo, nesta ocasión, a colaboración co Fondo de Emerxencia. Cando unha emerxencia se produce, é fundamental que as accións cheguen de inmediato á poboación afectada. Os primeiros días son vitais, cada minuto conta. As vías necesarias para cubrir todas as necesidades dos nenos víctimas de desastres e conflictos póñense en funcionamento grazas ao Fondo de Emerxencia de UNICEF. A asistencia a este concerto é unha medida sinxela e solidaria cara a esta causa a que nos unimos este ano. Todos os nenos e nenas teñen dereito a ser felices. E con este concerto queremos achegar unha vez máis a nosa nota solidaria para que cheguen ao corazón de todos eses nenos e nenas que nos necesitan. A forma que temos de facelo é a través da música, reunindo a máis de 300 artistas, entre alumnos e convidados, para interpretar a cantata folk Ollos de Lume, composta polo noso compañeiro e mestre Ernesto Campos. Trátase dunha obra escénica musical baseada na lenda da Coca de Redondela. É unha obra orixinal nunca interpretada neste formato. Participan coros de todas as idades, dende os máis cativos, de 5 anos, ata os de grado profesional, dirixidos por Isidro Betancourt. Co acompañamento do grupo folk, o ensemble de saxos, a Orquestra Profesional de Malleuxis, dirixida por Diego Rodríguez Caride, e as agrupacións de danza do Conservatorio, dirixidas por Eugenia Piñeiro e Nuria Permuy. Queremos agradecer aos coros de distintas zonas da provincia que quixeron colaborar connosco neste evento. Son de Acacias de Vigo, Adaxe de Alxén, Nosatera de Pereiras e Santa Eulalia de Mos. A colaboración da Fundación Igualarte, Asociación Folclórica de Inquedanzas de Tomiño, de Tui, Danza de Espadas e Penlas de Redondela, sen olvidarnos de DIN SL, a Fundación e a Taquilla. Somos moitos. Somos moitos os que nos ilusiona a chegada deste concerto solidario. A dirección do centro, o persoal non docente, os alumnos e o profesorado de Malleuxis estamos agradecidos a UNICEF e a todos vostedes por facernos partícipes do labor que representa este acto. Coa confianza de volver vernos o ano que ven, desexamos que este concerto sexa do seu agrado, que o disfruten E ata pronto a todos!
tiña como nai, por esas teas. Xa sabemos todos que tanto o río soa... Lana tiña pescadores. A verdade é que hoxe tardan un pouco máis. Ai, Deus non queira que lles pasara nada coa tormenta de onte. Que lles ia pasar? Seguro que tardan porque veñen con moreas de peixes. Que fantiña nos fai que veñen cheios para vender. O vaya, porque hoxe fai unha semana que nen nas espiñas trae. Está mar seca. E ti, que demo che pasa, oh? Alégrate a cara. Non querrás que o primeiro que ves tus motos se algún morro da que haces antes. Non, non é nada. Pasei mala noite, iso é todo. Mirade, ali ao lonxe, aí veñen os nosos homes. Veña, rapazas, xa sabedes, temos que xa será. Pero xa coñecedes os homes que pronto se abocan e non se
mundo xa non quede satisfeito. Sairá da auga atacando a xente. Unha besta do inferno aquí na ría. Hai que predicindo disparates. Esta Silvina e as súas profecías, hai que ver que imaginación a que ten esta muller. Fará cousa dun mes, digno marco un compañeiro que ten familia en Rande e unha historia me contou. Os veciños de Rande a descubrir no arenal, fedellando cunhas conchas e rosmando letanías. E cando tivo un grupo de curiosos ao redor, aproveitou a circunstancia berrando esta profecía. Estas dúas feiras que separan augas bravas estarán un día unidas por un camiño sobre o mar. E os nosos descendentes poderán cruzar en carros polos que non tiñan a ninguna besta ou animal. Un camiño sobre o mar que es fantasía. Falará de algunha ponte que algún día cruce a ría. A tolemia da muller cada vez eche máis grande, súa mente retorcida pode predicir que construirá unha ponte sobre o mar. Debería ser ben grande a ponte de Rande. E iso non é todo. Outro día en Redondela anuncian para o futuro algo sobre os viadutos erixidos sobre a vila para un camiño de ferro. Alocadas dunha vez que queren cambiar o mundo. Pero pronto esquecerás as túas preocupacións. Esta tarde no haré temos foliada. Aguardarei por ti con ilusión. E bailaremos ata que a lúa este ben clara. E bailaremos ata que a lúa este ben clara.
preparan para mañá a súa preocupación pola ausencia de pesca. Xarina e Salvador quedan dando na area, non deixan de falar do porvir, non reparan na bella Silvina que lonxe da praia nega coa cabeza, presentindo a traxedia, mais agora non é hora dos puros presaxios dunha vela, porque as gaitas inician as primeiras notas dunha muiñeira.
Súas presas, dúas irmás que despistadas
estades facendo aquí? Se preleando vos da vosa sorte. O alcalde quere propor unha solución. Tenemos que atarnos todos, entregar todas las tardes, van a estar ben preparados cando chegue un novo ataque. Si que esqueces que somos un pobo de navegos e xente do mar, sabemos de pesca e tamén de cultivos, pero que non sabemos evitar. Aprender, navegar cada solmor, seramos entrenamiento. E os cativos para a carta no campanario da igrexa, para dar a voz de alarma.
A ver. Digo. Oh. Míralo aí. Ernesto. Foi Ernesto. Claro, claro. Agora queres te librar. Pois prepárate que logo falan contigo, E prepárate, raras e faremos devagar. Agora falas con meigas, bellas tolas na cachola, porque iso pregoaches cando presentín a coca. Algún día vas pagar por estas cosas. Que ainda quedan moitos anos para que chegue a Inquisición. A Inquisición? ¿Qué? Un invento dos franceses que virá con moito brío para que meigas herejes non pasen nada de frío.
senón pola xente que morrerá. Sabes cando vai ser a próxima vez que vai atacar. Da primeira lua desta primavera notarás 9 domingos día a día sen errar. O seguinte xoves neste último domingo, coa primeira luna día o Leviatán atacará. Esa lúa xa pasou hai moito tempo. Déxame botar as contas para saber o momento. Segundo as túas verbas, o día do corpo regresará. O terror da nosa xente. E vai ser o día raiado
que dirigió hoy la orquesta. Y el señor Ernesto Campos, culpable de todo esto en gran parte. Señor Ernesto Campos.